A Fiestra da Cultura de Ribeira abrirase este verán cun incremento no número de propostas. O venres día 6 comezarán as actividades co monólogo de Pedro Brandariz, que inaugura o ciclo Chanzas na Rúa. Vamos a empezar co Festival do Humor, co ciclo de monólogos Chanzas na Rúa, pero tamén vamos ter actuacións de concertos, actuacións cómicas, exposicións, cine ao aire libre ou contacontos que farán que Ribeira se convirta nun gran escaparate cultural durante o verán. É unha fiestra da cultura que pretendemos que continue a ser un referente en toda a comarca. A nosa intención con esta programación é achegar as diferentes manifestacións artísticas e culturais á poboación, dinamizando a cidade e ofrecendo a visitantes e aos veciños unha alternativa cultural para o seu tempo de ocio. As actividades organizadas directamente polo Concello súmanse aquelas enmarcadas na Rede Cultural da Deputación e no programa Cultura no Camiño da Xunta de Galicia. Destaca tamén a colaboración do tecido asociativo do municipio. Tamén contamos ca colaboración do tecido asociativo, participa tamén a Asociación de Tuning, participa a Asociación do Tomasón ou tamén a Asociación Alfalla e outras moitas que participan en actividades. Entre algúns dos eventos a destacar figura o concerto de Cristina Pato, a mostra de música e danza tradicional ou o concerto de Xavier Díaz e Adufeiras de Salitre, entre outros.